¿Cómo vedes o lema deste ano Erradiquemos a cultura da violencia machista? Entendíamos que era hora xa tamén de focalizar as campañas que se sacan, non? O día 25 de novembro, focalizando o tema non son as víctimas, porque parece que a veces culpabilizamos, non? O centramos o problema no que lle sucede ás mulleres que son víctimas de maltrato, non? No ámbito da parella, senón que é preciso ir moito máis alá e denunciar, e por tanto intentar mudar individual e colectivamente comportamentos que é o que realmente dan de semente, non? E son a arraigame da cultura da violencia machista. Daí que o lema escollido sexa ese. Iniciámoslo, ademais, non nesta data en concreto, senón que xa hai un mes que que en todos os sete locais das sete comarcas do país, os locais da Confederación Intersindical Galega, colocamos estas siluetas que realmente o que fan é simbolizar a cada unha das sete asesinadas por mor da violencia machista en Galiza. Non? Sete mulleres, sete vidas con as súas características tamén peculiares, non? E que, como vedes, tamén aparece o nome do agresor, o nome da persoa que as asesinou e como fixo. Porque entendemos que moitas veces un asesinato tapa outro. Non? O que queremos é sair á rúa, pero tamén, insisto, nos nosos comportamentos diarios mudalos. Non? E ao mesmo tempo, evidentemente, denunciar todos os recortes, non? Que en materia de dereitos están a ter como se posible. Violencia de xénero é que supermercados Gadis dificulte que Susana poida usar o baño as veces que o precise. E violencia tamén é escoitar continuamente o teu horario non me soluciona nada nesta tenda ou ti nesta tenda non nos eres útil. Non, há unha empresa como Gadis que según os medios de comunicación no ano 2013 facturou 980 millóns de euros non se lle pode permitir ese luxo.